se avermellan aquel sete continuos nervos. O recatáis de calé, que lo ponemos a man, non? Que manquiña lo ponemos a man, que vai pasando así con os dedos, e tamén se chama rei, tantos anos viviré. Facíanse de preguntas moi importantes aos animais. Normalmente a xente que establecía unha comunicación especial con eles, por iso sabían, por os animais saben moitas cousas, non ten moitos saberes, o que pasa é que temos que encontrar o xeito de comunicarnos con eles, non?